Estas son fotos da toma de posesión da chantadina Susana López Abella, que por segunda vez será a secretaria xeral da Igualdade. Un acto que se celebrou hoxe en Santiago e que estaba previsto que nos enviaran imaxes e declaracións, pero a última hora da tarde confirmáronos que non había vídeo, aínda que sí nos cederon as fotos. O acto estivo presidido polo vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, departamento ao que pasa agora a Igualdade, que antes dependía de Presidencia. Tamén estaban o portavoz parlamentario do Partido Popular, Pedro Puy, Miguel Santalices ou José Manuel Balseiro. Susana López afirmou despois do acto en declaracións á prensa que se comprometía a buscar a tolerancia cero ca violencia de xénero en Galicia e que seguirá loitando sen dar un paso atrás para poder decir canto antes que a violencia de xénero está erradicada. O vicepresidente da Xunta, pola súa banda, tamén destacou a labor feita pola chantadina na pasada legislatura e deulle a benvida ao seu departamento.